Buenas tardes, señoras y señores, benvidos á 12ª edición dos Premios Xornal Trueiro. Neste acto de entrega de premios, como primeiro paso, vamos a pedir a palabra a Miguel Piñeiro, director editorial do Xornal Trueiro. Señor alcalde, autoridades, ilustres premiados, damas e cabaleiros, boas tardes. Xornal Trueiro, leal ao seu compromiso coa defensa do medio natural, torna a agasallar e recoñecer cos premios Trueiro o improbo traballo daqueles merecentes que arranguen e fan seu un labor social e deportivo que non é baladí e que compre destacar sobranceiramente. Son aqueles procederes diáfanos pero molestos, férreos pero incómodos, rigorosos pero incomprendidos, os que nos acabamos de desenlleirar, permítanme o palabra, porque amosan e poñen de relevancia o compromiso decidido e valente coas arterias do noso país. Un río é sinónimo de calidade de vida, un curso de auga é freixoeira para corpo e espírito, é un rego amosa o máis profundo da nosa natureza, no estado máis sublime, pureza, auga, limpa. Lembrando o doutor Moralejo, todos temos un río que nos hai perder a compostura se non teremos corazón de deserto e algo de secano. Pero aviesamente, chamado o estado do benestar, maltrata e desloa sistémicamente os nosos cursos fluviais. Non hai días sen agresión, vivamos o antropoceno como galegos. Denostamos ata o vilipendio e a aldraxe a auga que estamos obrigados a procesar con custosos tratamentos para poder consumila nas nosas casas. Sempre me sorprende cando algún urbanita bebe auga dun pozo ou dun manantial e afirma con vehemencia de leite que rica está esta auga. A auga limpa é ser vital e ainda así peñorámonos en contaminar e maltratar eses cursos fluviais que son de solaz goce e esparcimento de humanos e hábitat natural para outros seres que tamén teñen dereito a vivir. Algo estaremos facendo mal cando día tras día asistimos impertérritos a todo tipo de agresións. E digo impertérritos porque xa estamos tan afeitos que non argallamos capacidade de reacción e moito menos de resposta categórica e contundente. A sociedade pesa moito máis que nós e por cada pescador que se xiringa hai media dúcia de insensibles dispostos a liberarse dos seus problemas trasladándolos ao chamado ben do común, que xa sabemos que é ben de ningún. Sabemos que esta batalla está perdida, xa é máis rendible contaminar que depurar, verter que procesar, enmerdar con perdón que sanear. Este é o patético e vomitivo custo do mal chamado progreso contumaz, porque contaminar non é de recibo no mundo actual. Contaminar non é un progreso adecuado para unha sociedade tecnolóxicamente desenvolvida. E seguimos maltratando de continuo as arterias do noso país, ríos nos que a biodiversidade é un crisol de emocións para os pescadores que tentamos misioneiramente as troitas, reos e salmóns e degustamos unha saborosa lamprea de cando en vez. De non tomar medidas taxativas, debeceremos o rechoucheo das chorreiras, bruaremos pola vida nos remansos e codizaremos aqueles tempos nos que os ríos eran unha corrente de auga na que botábamos un reclamo ao rabión para sermos felices, esquecendo os problemas e os sinsabores da vida. Supoño que Cicerón se refería a certos comportamentos cando asinou que errar era de humanos, pero porfiar no erro era diabólico. Por iso, o Xornal Trueiro, aquela devoción e ancello que temos por un xornalismo non eremita, comprometido, adusto e rigoroso. Un xornalismo que tente unha concienciación cidadá acorde aos tempos e unha exigencia a que nos goberna de extremar os cuidados pola saúde das augas. Non nos resignamos a sermos anacoretas silenciosos e silenciados e asumimos un rol espiñento e sufrido termando de convencer coa razón e non vencer sen justificacións nin argumento científico. Non estou conforme nin en un mimo do modo e acordo co trato que a sociedade galega dispón as augas continentais e costeiras. Contaminamos en rubor nin recato, aito, a cano libre, sen cupos e sen sancións que redundarían nun efecto ao menos coactivamente o desaprosivo. Galicia ten cochos, marráns, desaseados, merdeiros, merdentos, porcalláns, porcalleiros, porcos e sucios para empuchar 7 enciclopedias. Por iso o pescador vive nunha inmutable anguria porque a sociedade en xeral non respecta as normas cívicas de obrigado cumprimento. Porén, o afeccionado á pesca deportiva soporta incesantemente a aldraxe que lle xera ver ríos tinquidos, masas de escumas
beiras mortas e peixes aboiando porque algún incivilizado optou polo cómodo pero miserable vertido en vez do comportamento social aconsellável co seu aceitado tratamento. Atinou acertadamente Schopenhauer anticipando que o home fixo da terra un inferno para os animais. Pero a vez dos delitos que quedan impunes, permitimos que Brenta, que foi xairosa controlando unha sanción de 20 millóns de euros, arrombámonos coa irrisoria multa de 240.000 a Ferroatlántica por desecar os Sallas, e ademais aparece un coche no fondo de Furelos. Un coche no fondo do Furelos, e non hai tanto tempo. Un inodoro no Ulla, unha poltrona da acampada no río Landro. En tempo denunciador podría emular o Anacoreta da Armenteira. E todo isto sumamos unha lei de pesca non plausible que surrealista e diáfanamente delimita que unha infracción será resolta en función do grau de arrepentimento que amose o infractor. Con estes considerandos hai tempo que me interrogo e cuestiono onde estará o punto de non retorno que obviamente cada vez está máis preto. E renego, outro sí, e rebélome contra todo ese tipo de procederes caducos e condutas arcaicas tan implementadas no mundo actual. Ainda que que é humano e, en consecuencia, torpe, ainda tira algunha que outra cabicha no chan. Un río demasiado fermoso para telo como un caldeiro do lixo. E esa concienciación debe abromar das idades temperás dos escolares. Todos estamos na obriga de profesar idolatría polos nosos ríos, independentemente de sermos pescadores ou non. E si, son egoísta, quero o río, porque son pescador, pero certamente amaríos igualmente se pescador non fose, porque fun criado na educación e no respecto, no comportamento cívico, na sensualidade e a beleza natural, e no amor por todo aquilo que nos rodea nunha Galicia que a veces non nos merecemos. Fagamos noso o pensamento de San Agustín, a natureza é a mellor mestra da verdade. Levo máis de 60 anos pescando, vivín décadas de moito peixe, mesmo profusos de abundancia, de satisfaccións ao pé do río, case de chegar con maniotas a casa de tantas picadas. Pero iso foi en tempos e actualmente a decrepitude medioambiental que vivimos dende hai lustros está cercenando a vida e a biodiversidade nos ríos e o reconfortante goce dos pescancíns nas súas beiras. A pesca está esmorecendo, queridos amigos, está murchando, está condenada. Todo sobre en contra do pescador, do cofrade de vicio de perversión troiteira do pescantín convencional, porque a sociedade e o poder ignoran a fortaleza económica que xeramos como factor de dinamización en lugares desfavorecidos. Pero esa mesma responsabilidade social non podemos dicir que acubille os peixes e os animais que conforman a biodiversidade dos nosos ecosistemas fluviais. Pregolles que disculpen o meu fondo pesimista, case derrotista, pero certamente vexo moitos máis motivos para algarabías e rebumbios de carraxe que para estar satisfeitos de onde vimos e a onde estamos chegando. Finito e concluo renovando a congratulación e o agradecemento aos seis merecentes polo traballo e os valores que atesouran. O meu agradecemento persoal e do Xornal Crueiro, a Sociedade Amigos do Iso e a Roberto en concreto, e por suposto a Carril e o Concello de Arzúa, o alcalde que nos acompaña, grazas alcalde, por acoller o acto de entrega dos premios deste ano. Moitas grazas a todos vostedes pola súa presencia, graciñas e boas tardes. É un momento de recoñecer o traballo de persoas, institucións, sociedades profesionais do mundo da pesca. Os premios Crueiro naceron para agasallar a todos aqueles que se teñen distinguidos na defensa das augas continentais, dos ecosistemas, da biodiversidade, dos valores da pesca e dos dereitos do pescador. Empezamos xa co primeiro premio, Premio Línea Tensa, polo seu traballo á fronte da Sociedade de Pesca Amigos do Iso, polo labor dos cuidados medioambientais do río e da contorna e pola loita en favor dun relevo xeracional que se resiste. Premio Línea Tensa a Roberto Varela. Entrega o premio a Alberto Torres. Bueno, boas tardes a todos, gracias por vir.
Dar gracias a Trueiro por contar con nós, non? Gracias ao Concello da Azúa e á Alcaldía tamén, porque desde un minuto o que fixera falta, iso é de agradecer. Tendría que seguir dando gracias a moita xente. Gracias ao colectivo de pescadores, que sin eles, sin meus compañeros, sería imposible facer o que estamos facendo. Aos meus pais, aos meus irmáns, por aguantarme, por estar sempre apoiándome. E, bueno, a moitísima máis xente que agora, intentaremos seguir aí, ao pé do cañón, cuidar o noso río, os demais. Eu non sei que máis dicir. Gracias por vir e gracias a todos. Gracias. Grazas por estatua que levarán cada un dos premiados aquí. Queremos pedir agora a presencia do asesor científico do Xornal Trueiro e membro do Consello de Dirección, Fernando, por favor. Bueno, buenas tardes. El hecho de que estemos hoy entregando los premios Trueiro, después de un breve paréntesis, es una magnífica noticia para todo el mundo de la naturaleza, de la pesca y de la comunicación científica sobre todo, con lo cual yo estoy especialmente satisfecho. Y además estoy satisfecho porque este periódico ha acompañado siempre a los grupos de investigación que nos encargamos del estudio de las aguas continentales, de los ríos y de los lagos, de una manera extraordinariamente generosa. Y este acompañamiento pues ha redundado en la producción notable de un gran número de números de la revista, del periódico, de ediciones de vídeos, de libros, que quedarán ahí pues para el resto, ¿no? como una constancia de un trabajo pues arduo y demorado por parte de personas que lo hacen de manera voluntaria y exponiendo parte de su vida privada y de sus afectos, por lo cual deberíamos estar todos reconocidos a este respecto. En cuanto a la producción científica en Galicia, tengo que decir que lamentablemente estamos pasando un mal momento. Tenemos un déficit de financiación y de reconocimiento por parte de las autoridades civiles. Tenemos también un problema de renovación de científicos. No hay líneas de formación de nuevos científicos que puedan continuar con la labor ya emprendida, y por lo tanto a todas estas denuncias del deterioro de nuestros ecosistemas habría que unir también la denuncia de que difícilmente podremos mitigar las presiones a las que están sometidos y hacer frente a las amenazas que ciernen sobre ellos. Por eso, actividades como la de Trueiro, actos como el de hoy, pues sirven para recordar esta situación y para mover las voluntades que haya que mover para que esto en el futuro no suceda. Yo tengo la inmensa fortuna de haber nacido en Santiago, y es el sitio a donde todo el mundo quiere ir. Es decir, yo nací en la meta. Y los que nacimos ahí nos damos cuenta que llegar al Santiago camino no es más que el principio del viaje, y que las cosas vienen después, el trabajo viene después. Recordando esto, el camino que hemos emprendido con Trueiro desde su inicio, pues nos hace pensar también que llegar a momentos como este pues no es más que empezar otra vez y continuar hasta la meta, que no se ve dónde puede estar, pero debe de ser siempre la conservación de nuestro patrimonio natural para generaciones que, como las que tenemos hoy aquí, que nos están pues, recordando constantemente que hay futuro y que hay personas que tienen toda la vida por delante, pues deberíamos de mantener ese patrimonio para ellos, en aras de su desarrollo y en aras de su felicidad. Nada más, muchas gracias. Continuamos con os premios agora. O premio A Nosa para a trayectoria, exemplo e compromiso coa defensa das augas continentais de Galicia. Durante máis de 20 anos de labor incansable amosou unha dedicación absoluta, firme e decidida. Doutora en Biología, responsable do laboratorio da Estación de Hidrobiología en Torre do Con, fixo da investigación científica un instrumento ao servizo da natureza. O seu traballo abrangue
dende a fisioloxía dos peixes ata o estudo das toxinas producidas por cianobacterias e outros contaminantes emerxentes, abordando os desafíos que ameazan a calidade e o equilibrio dos ecosistemas. Colaborou en proxectos de investigación nacionais e internacionais, xerando un impacto notable na comunidade científica, con máis dun cento de publicacións e relatorios en congresos especializados. Pola súa dedicación exemplar, o seu compromiso sostido e a súa contribución ao coñecemento e á protección dos ecosistemas fluviais, premio a nosa a Sandra Barca Bravo. Entrega Fernando Pérez. Buenas tardes. En primer lugar, quiero expresar mi más sincero agradecimiento por este premio Trueiro por la defensa de los ríos. Para mí es un verdadero honor recibirlo, máxime conociendo la trayectoria de las personas que me han precedido en este reconocimiento. Sigo a Trueiro desde sus inicios, gracias que tengo la inmensa suerte de trabajar de la mano del mejor, del referente indiscutible del conocimiento de nuestros ríos y de su conservación, el doctor Fernando Cobo. Junto a él y junto a mi compañero, el doctor Rufino Vieira, a través de la Estación de Hidrobiología, hemos compartido muchos años de colaboración con esta publicación, siempre con el objetivo común de defender y divulgar el valor de nuestros ecosistemas fluviales. Me alegra enormemente que tras un tiempo en silencio, Trueiro vuelva a publicarse y continúe siendo el altavoz de quienes dedican su esfuerzo y su voz a la protección de nuestros ríos. A todas las personas que hacen posible este proyecto y a quienes me han considerado merecedora de este premio, muchísimas gracias. Premio Que Pasa? As plataformas sempre tiveron un sector especial para o Consello de Dirección do Xornal Trueiro, polo labor de preservación dos espacios naturais e pola coordinación do movimento cidadá Altri, non? Premio Que Pasa á plataforma Ulloa Viva. Recolle o premio a súa secretaria Ana Otero, entrega o alcalde de Arzúa, Xoan Xesús Pérez. Boas tardes, moitas grazas ao Xornal Trueiro e tamén ao Concello. Quería recordar, non sei se vistes o documental A loita final, nel outro científico, o profesor, o catedrático Marcos González, recordar que cos vertidos, perdón, porque tamén estou moi nerviosa, cos vertidos que se producirán a causa de Aldri, a diferencia de temperatura que subirá 3 grados o río, según definen eles no mesmo proxecto, e os cambios de caudal da auga, a fauna nas zonas onde se producirán eses vertidos, toda a fauna será arrasada. Para nós é importantísimo que un xornal trueiro de pescadores nos recoñezan a labor, porque é verdade que os pescadores nos teñen mostrado o seu apoio durante esta loita. Entonces é importantísimo para nós este recoñecemento. Quero recordar que o proxecto non está parado, que o proxecto sigue adiante, a pesar de todos os inconvenientes que están atopando polo camiño, o proxecto sigue adiante e que estamos convencidos de que únicamente a movilización social vai ser capaz de parar este proxecto.
Por eso invito a todo o mundo a que o 14 de decembro nos acompañe en Santiago, fagamos outra manifestación importante, chea de xente, pedindo por favor que Altri non veña para aquí, porque vai ser o final do río Ulla, e supoño que os científicos que están aquí teñen claro, vai ser o final do río Ulla. Eu penso que tamén de todo, do noso modo de vida, da nosa cultura e de todo, porque o río penso que é un xeito como outro calquera de levar a nosa idiosincrasia. Por eso, gracias, pero temos que seguir loitando, así que, por favor, apoyárenos. Nada máis. Moitas gracias. Premio Onde hai que estar. Os premios Trueiros sempre distinguen o traballo dun medio de comunicación. A pesar de ser un medio de comunicación relativamente novo, xa se fixo un lugar preferente entre os pescadores de Galicia, de Asturias e Castilla e León por tratar a pesca dende a profesionalidade e o rigor xornalístico. Premio Onde hai que estar a Nove Televisión. Recolle Sara Rodríguez. Boas noites. Moitísimas grazas por este recoñecemento. A Nove Televisión é unha calde moi nova. Apenas levamos 4 anos, pero dende a humildade hai que decir que estamos realizando unha labor con uns contidos de televisión temáticos moi específicos, lonxe da economía ou da política dos que se fan eco outros medios de comunicación. A Nove aposta pola pesca, polo turismo, polas feiras e mercados, polo medio ambiente, pola música, pola caza, polos persoeiros e polos emprendedores do noso país. Eu, entre outras responsabilidades, sou unha presentadora dos programas de pesca e agradezco de corazón a invitación que me fixeron no seu momento, porque o mundo da pesca é realmente máxico. Estou absolutamente abraiada polas xentes e polos pescadores e pescadoras, polas boas xentes que coñecín e entablei amizade nestes 4 anos, polos lugares, vilas e cidades que coñecín e pola infinita fermosura dos nosos ríos. Gustoume tanto este mundo que ata me animei a pescar. Bueno, moitísimas gracias. En nome de Anome, o meu agradecemento a Miguel pola súa oportunidade, polo seu asesoramento, polo cariño que pon en todo o que fai. Que tamén este premio, este recoñecemento nos obriga a ir mellorando na produción dos nosos programas. Moitísimas grazas e boas noites. Desde logo vai desde aquí a miña felicitación á Nove, pero tamén a felicitación á persoa que diseñou o nome dos premios, porque a verdad que son ben orixinais e ademais descriptivos ao tempo, cal son dúas cousas que non son fáciles de atopar. Este premio leva un nome realmente que a mí me encanta. Premio Graciñas. Premio Graciñas ao labor da xestión do mundo da pesca, sempre moi gratificante porque estás traballando polos ríos, polos escenarios de competición, polos dereitos da pesca, pero tamén conleva ese amargor dos momentos difíciles. O premio Graciñas este ano é para a máxima institución do mundo da competición da pesca a nivel nacional. Premio Graciñas a José Luis Bruna, presidente da Federación Española de Pesca e Casting e membro do COE. Entrega Alberto Torres.
Buenas tardes a todos. Quiero agradecer emocionadamente este premio, que no sé si me merezco, pero que evidentemente me ayuda a ponerme las pilas para seguir luchando por una cosa tan apasionante como es la pesca. Y digo esto porque yo creo y estoy convencido de que el mejor defensor de los ecosistemas acuáticos son los pescadores. Porque aunque solo sea por egoísmo, necesitamos que haya ríos y mares en buenas condiciones. Tanto las aguas continentales como las marinas necesitan que haya gente que esté en ellas, que actúe en ellas, active el conocimiento de esas aguas continentales y ayude a reclamar de quien tiene la obligación de administrar estos bienes que lo haga. Y de momento no estamos consiguiendo mucho, tengo que reconocerlo, porque creo que no hemos tenido conciencia todavía de la gravedad del momento en que hemos llegado, que se veía venir desde hace años. El profesor Cobo lo ha dicho muchas veces y parece que no somos capaces de escuchar lo que dice gente independiente y de la categoría científica como la de Fernando Cobo. Parece mentira, pero es así. Entonces, lo que yo pido y demando de todos los que tenemos esa pasión común que compartimos, quiero decir, como es la pesca, que nos unamos, que dejemos de lado protagonismos personales y que nos unamos para hacer fuerza, porque desgraciadamente está visto en este país, solo tiene capacidad de avanzar el que tiene capacidad de presionar. Y nada más, muchas gracias a todos por su presencia y a vosotros por haberme distinguido con este premio tan maravilloso. Gracias. E por último, o premio Trueiro. Distínguese o pescador pola pericia, pola metodoloxía, pola habilidade e polo esforzo físico, canto hai que realizado. A pesca é un deporte que se pode practicar ata ben entrado en anos, se a saúde nos respeta. O premio Trueiro deste ano é para un pescador que dirixe dende hai tempo os troiteiros do Furelos. Por todo o traballo realizado durante a súa vida de pescador e xestor de pesca, premio Trueiro a Xavier Paz. Entrega o premio ao alcalde de Arzúa, Xoán Xesús Carrillo. Hola e boas noites a todos e agradecer ao alcalde e ao Concello de Arzúa e á revista Trueiro e tamén, como non, a miña familia, amigos, socios e a todos os presentes aquí, a vosa asistencia. Pouco máis teño que decir, que xa está todo dito prácticamente, pero quero añadir algo máis. A Asociación de Troiteiros naceu por unha circunstancia, porque o río Furelos estaba moi mal, estaba morrendo. Dende os nosos inicios conseguimos recuperar o río Furelos, podemos dicir que casi plenamente. A nós entregámonos un río cheo de vida, e así lo queremos entregar aos nosos fillos e aos nosos netos. Nós queremos o río que é vida, e iso é algo que temos que facer entre todos, dende a administración e dende calquer vecino. Os vertidos a día de hoxe non tiñan por que existir, pero sí que os evento. Entón, o único que nos queda é loitar, denunciar e estar aí. E pouco máis e moitas gracias. E chega o momento das intervencións finais. En primeiro lugar, queremos pedir a presencia do director do xornal Trueiro, Alberto Torres. Alberto, por favor.
Autoridades, premiados, amigas, amigos, compañeiras, compañeiros, xente de Trueiro toda, xentiña de Trueiro, xente con xente. Somos xente de facer preguntas, de tentar sempre publicar respostas. Somos jornalistas. Estamos moi por riba da política. Porque o que nos preocupa, como ben dixéramos que falaron antes a mí, é o noso medio. Iso está por riba de todo. O gran xornalista Manuel Chaves Nogales, antes de exiliarse en París, dixo máis ou menos así, que marchaba de Madrid, porque tanto los unos como los otros tenían unas ganas terribles de fusilarme. Ese é o noso oficio, e por el temos recibido zancadillas de Bacor, Branco, Abolengo e Tronín. E isto, crédeo, é unha garantía xornalística. Tamén é o labor dun xornal tan específico como o noso, recoñecer as persoas e colectivos que, nos seus ámbitos, loitan por a calidade da auga, por o noso medio e por o futuro dos pescadores, por o futuro de todos. Aquí entran as sociedades e persoas como Roberto, que defenden os dereitos dos pescadores deportivos cada vez máis pisoteados, e non están soterrados porque hai entidades que traballan e reivindican a pesca deportiva como algo noso, histórico, cultural, etnográfico, noso. Somos os pescadores en xeral os primeiros en pescar menos, en aceptar vedas, restriccións, taxas, e a todo dicir que sí, a todo que es como canción. Un exemplo, hai pouco vin en Lisboa, grazas ao doutor Cobo da Universidade de Santiago, como se busca un consenso coa pesca deportiva. A ciencia busca o consenso coa pesca deportiva, profesional, tradicional. Como os científicos falan de non prohibir, senón de mudar as formas de pescar cando sexa preciso, de maneira estricta, pero seguindo a pescar, para defender especies que, en moitas zonas de Europa, están a piques de caer no esquecemento, cando son parte da nosa cultura popular. Son parte nosa. Seguimos en escoitar a ciencia en case de nada. En este caso en particular pagámoslo nós, os pescadores, os primeiros, é o de sempre, pero peor. Temos que recoñecer tamén as nosas científicas, claro que sí, como Sandra, pero vaya, co sistema topamos. Outro exemplo. A ciencia que tanto dicimos coidar, coidámola de verdade? Unha amiga científica galega, bióloga, pescadora, non tivo aquí acceso nin a unha pequena bolsa de investigación. Quería quedar na casa, coa familia, na terra. Non puido ser. Non sei que debeu pensar, que carallo debeu pensar cando entrou pola porta do Smithsonian, que, dito con todo o respeto, non é o centro de interpretación do Manuel. Con todo o respeto. Ou cando lle chegou unha oferta de París para traballar despois de estar en Washington. Unha científica menos en España. Unha científica menos en Galicia, que nos sobra. Do mesmo xeito, temos que recoñecer a quen está preto de nós que se ocupa da nosa información e as nosas inquedanzas. Por eso, vai a nosa gratitude para con a Nove Televisión. E tamén queremos poñer en valor o trato exquisito coa pesca galega que nos brinda sempre a Federación Española de Pesca, que o seu presidente, José Luis Bruna. Sen altavoces, sen apoios como a da Nove, o de José Luis, non poderíamos chegar a máis pescadores, que é o noso objetivo. E temos que recoñecer por riba de todo, do norte, do sur, do este ou do oeste, a xente que loita polo noso medio. Non estamos contra ninguén, nin contra isto, nin contra aquilo. Moito menos contra o progreso ou o benestar social. Pero estamos firmemente convencidos, avalados pola ciencia e pola sociedade, de que temos que plantar cara ás macroindustrializacións de calqueira tipo que sexa, e máis aínda cando afectan a zonas medioambientalmente tan sensibles. No caso particular do Ulla, aínda que nos equivocásemos, aínda que vísemos unha macrocelulosa noutro lugar xerando riqueza, auga limpa, benestar, bolboretas e vagalumes, aínda que nos equivocásemos, manteríamos intacto o noso Ulla, porque os que apostamos por non industrializar determinadas zonas medioambientalmente fundamentais, se non nos engañamos, non vai haber unha volta atrás. Non tocar nada non é inacción, é salvagarda. Non é antiprogreso, é sentidiño, pero se non nos equivocamos realmente estamos ben escarallados. Por iso hai que ter conciencia do que somos e do que precisamos nesta esquinilla do mapa. E para rematar todos estes valores de defensa, de colaboración,
Todos estes sentimentos xúntanse no Premio Trueiro a Xavier Pazo. Xavier foi e será un referente para todas e todos os pescadores galegos. Premiar a Xavier é primeiro un home bon, xeroso, comprometido e é premiar ao mellor de Galicia. Así que é unha honra para Xornal Trueiro. A miña gratitude tamén para o Concello e xentes de Arzúa. Aquí sentímonos na casa de sempre e apoiaremos cantas iniciativas saian desta vila que tanto queremos. E moitísimas gracias a Manuel López Torrente. Que presentación, que profesional e que amigo. E a todas vos, e todos vos, seguides sen dubidar defendendo a terra que pisamos e a auga que lle dá a vida, porque sen ela non somos nada, non somos Galicia e evidentemente non somos nós. Moitas gracias. Moitas grazas. Pedimos agora a presencia aquí do alcalde de Arzúa, don Xoán Xesús Carril, por favor. Boa noite a todas e a todos. Moitas grazas por acompañarnos nesta entrega de premios Trueiro e aos que nos sodes daqui, benvidos á Vila de Arzúa. Sabemos que nós recibimos sempre ben a xente que ven de fora e invitámonos a pasar a ter unha feliz estancia. Benvidos. Fai uns meses, cando algúns pescadores da Arzúa viñeron falar comigo, pediron unha reunión para tratar de facer este acto aquí no noso Concello, viñeron acompañados por alguén de Trueiro. Pois eu, sinceramente, non tiña idea do que era iso. Eu dixo, Trueiro, soábame a unha parella de pesca, pero nada máis, non tiña máis coñecemento. Despois desa reunión, onde acordamos pois celebrar este evento aquí no noso Concello, a verdade é que mirei algo nas redes, procurei non moito, porque o tempo tampouco dá para moito, pero vin a actividade que facía esta xente. Non teño máis que agradecerles o traballo que están a facer a prol da riqueza dos ríos, da riqueza da pesca e do medio ambiente en xeral. Anímovos a seguir traballando nese eido e para min, de verdade, fai falta moita xente como vos. Quero, pois, destacar, agradecer, darlle os parabéns a todos os agasallados, pero quero facer unhas mencións especiais por distintos motivos. Un a Xavier Pazo, un veciño do Concello de Melide, que conozo prácticamente desde a adolescencia por o seu traballo, por a súa dedicación á limpeza do río, e eu son coñecedor dos esforzos que pasou durante todos moitos anos da súa vida. E quero ter unha mención especial tamén para a plataforma Ulloa Viva. A plataforma Ulloa Viva que tanto está a traballar por defender os nosos ríos, por defender o noso povo, por defender o noso medio ambiente, a nosa flora e a nosa fauna. Seremos compañeiros de loita hasta o final. Quero animar ao primeiro interventor, a primeira persoa que interveu. Discrepo un pouco con unha das cousas que dixo, perdimos en unha batalla perdida. Non podemos pensar así, desde o meu punto de vista. Pódense perder moitas batallas e ao final ganar a guerra. Por eso, animar a toda esa xente que pensa desta maneira, que somos defensores do río, defensores do aire, defensores do medio ambiente, como decía antes, da nosa flora e da nosa fauna, non podemos abandonarnos, temos que seguir loitando contra estas macrocelulosas que nos queren montar, contra outras industrias que cada non tan grandes, pero sí contaminantes, e defender todo isto para deixarle un mundo e un país mellor e unha terra mellor para os nosos fillos e os nosos netos. Eu, como dixo a da plataforma, pois invito-vos a ver o vídeo de a loita final, pero xa remato tamén, e tamén vos invito a escoitar, a verdade é que non mirei, non sei moi ben se é así exactamente, pero dado que o presidente da Asociación Española é catalán, pois que escoitedes unha canción de Joan Manuel Serrat,
que empieza así, dijo: Padre, que le han hecho al río que ya no canta, que le han hecho al río Padre. Solo se ven barbos muertos bajo una capa de espuma blanca. Esa canción é moi interesante e dinos é un reflexo do camiño que levamos si nos deixamos, si nos paralizamos. Por eso, animar a todos, felicitar, como dixen antes, a todos os agasallados, por suposto, a Asociación de Pesca de Azúa Río Iso e a Trueiro por a celebración deste acto e do traballo que estades a desenrolar durante tanto tempo. Parabéns e moitas grazas. Rematamos xa este acto, pero antes, con unha pequena coda, eu tamén quixera dar un pequeno agradecemento. Alberto daba as gracias por estar aquí. Eu sou o que teño que dar as gracias aos amigos de Trueiro, porque é unha honra poder colaborar en algo que é unha loita pola auga clara. E facendo unha moi mala traducción dun grupo de country rock que nos gusta muitísimo, digamos que nos creemos na resurrección da auga clara. Señoras e señores, moitísimas gracias. Agora temos un viño na planta inferior. Gracias, moi bons días. José Luis Bruna, presidente de la Federación Española de Pesca y Casting y miembro del COE, recibió el premio Graciñas. Presidente, enhorabuena. Muchas gracias, Sara, te lo agradezco. ¿Otra vez en Galicia? Sí, sabes que Galicia me encanta. Es, bueno, una de las partes más entrañables de España y encima están unos amigos míos que no me los merezco y con los que me encuentro siempre muy cómodo. Vamos a hablar de los problemas que tiene en la actualidad la pesca. Primero, la normativa que obliga a declarar todas las capturas deportivas en una aplicación de teléfono. Bueno, en fin, yo tengo que decir en primer lugar que parece ser que al final no serán todas las capturas, sino las que están en algún sistema de protección o de interés especial. De todas maneras, esto es una más de las cosas que creo que no se hacen bien. Porque no se le puede pedir a un pescador recreativo o deportivo que trabaje para la administración cuando está pagando además tasas que en realidad son finalistas y que tenían que revertir al revés en favor de la pesca recreativa y deportiva. No se puede considerar igual a la pesca deportiva y recreativa que a la profesional. Evidentemente hay una serie de circunstancias que priman hacia unos y otras que debieran de primar hacia otros. Pero ya sabes mi opinión. Creo que, y lo vengo reclamando siempre, llevo pues casi toda mi vida luchando precisamente por la pesca deportiva y por lo tanto por los ecosistemas acuáticos y creo que si no nos unimos tenemos poco a hacer. La segunda es el decreto sobre la pesca en aguas costeras.
Sí, eso está todavía en periodo de alegaciones, así como la anterior viene de Europa, aunque aquí se endurece. Esto aún está en periodo de alegaciones. La Federación Española ha presentado varias alegaciones. Creemos que son lógicas, que son de sentido común y que, por lo tanto, debieran de tenerse en cuenta. Pero veremos lo que pasa. Y vuelvo a repetir lo mismo. Si no tenemos masa crítica suficiente como para poder presionar, tenemos poco que hacer, y esto es una pena. Pero ya sabemos lo que pasa. En este país, además, hay una afición tremenda por prohibir y prohibir y prohibir. Y para mí prohibir es un fracaso de la inteligencia, porque cuando no puedes hacer nada o no sabes hacer nada, prohíbes. Pues no, prohibir para mí un fracaso de la inteligencia. Es una confesión de parte de que no tiene capacidad. Agradecemos al presidente su visita y sus palabras. Un placer tenerle en Galicia nuevamente. Gracias, Sara. Sandra Barca, bióloga e científica, foi a receptora do premio ANOSA. Parabéns polo premio, Sandra. Moitas gracias, Sara. Non se ven moitas mulleres no mundo da pesca. Seguro que na colectividade científica sí que hai moitas máis. Sí, científicas somos moitas e cada vez somos, creo que máis. En Santiago, na carreira, cada vez vense máis mulleres estudiando bioloxía e carreiras de ciencias que van enfocadas ao mantemento e conservación do medio ambiente. Xa que perdeches o medo ao micrófono ou sigues tendo así como un pouco de... Penso que o evitas, non? Moito, creo que se nota. Gústame traballar moito no laboratorio, gústame traballar moito facendo as miñas cousas, pero falar pouco. Eu teño unha sobriña que presentou a súa tesis fainada e díxome unha mensaxe. Recuerdo para mi Cintia del futuro, no hablar en público. Tamén é investigadora e isto dos micros lle espanta. Debe ser algo da xente que traballa moito hacia o interior, non? Eu creo que sí, eu estou acostumbrada a traballar moito tempo sola no laboratorio, entonces para os meus adentros falo moito, pero para fora cóstame bastante. Sandra, pois un placer tente aquí e moitas grazas. A ti, Sara, gracias. Carretes Holgo para la pesca de salmón a mosca. Carrete Holgo, hecho en Asturias. Mago Pesca Deportiva. Enchantada. Todo lo que necesitas para la pesca. Armería Pesca Deportiva Mago. Fernando Comba, pescador e un habitual nos actos de Trueiro. Como viches a gala de hoxe? Bueno, a verdade que a vin moi interesante, porque todo o que sexa, pois, estar a favor da natureza e conservación dos ríos, pois me parece moi interesante, ¿no? Como pescador que son e amante de ir a un río, a ver un río limpio, ver un río cuidado, pois eso é algo que desgraciadamente temos que ver fora daqui de Galicia, pero bueno, en Galicia o cuidado non, digamos que non é moi habitual, ¿no? E con respecto aos agasallados? Bueno, a verdade que os agasallados, pois me sinto orgulloso de ter xente así en Galicia e fora de Galicia que traballa pola defensa dos ríos e que traballa pola naturaleza e en parte pois moi merecidos os premios, a verdade que moi merecidos, sí. Botabas de menos a volta de Trueiro, do xornal? Sí, a verdade que se botaba de menos porque, bueno, sempre estás á espera de que salga algo para ler, que noticias publicarán, que non, que defende, que non defende. Pois sí, a verdade que se botaba de menos, sí. Moitísimas gracias, Fernando, por estar sempre ao noso carón. Chao. Riverfly. Distribución de materiales y equipamiento de pesca a mosca. Rufino Vieira é biólogo e investigador. Alguén nos dixo que asiña vamos te poder ler en Xornal Trueiro. Seguramente sí. Parece que me han reclutado para hacer alguna cosilla ahí, poner alguna noticia. Sí, tenemos ahí en marcha varios proyectos y seguramente de alguno de ellos
Hablemos Entroeiro. Estupendo. Que tal o recoñecemento de Sandra? Que che pareceu? Moi ben. Es una persona que se lo merece totalmente. El reconocimiento por su labor realizada durante todo este tiempo en labor de los estudios de hidrobiología, los estudios también con peces y demás, en la estación de hidrobiología de la universidad. Ella hizo la tesis sobre la lamprea y bueno, pues con todas las investigaciones que ha ido realizando en todo este tiempo, pues la verdad es que ha contribuido al conocimiento y al avance de lo que nosotros, pues como científicos, consideramos que deberíamos saber para mejorar la gestión, sobre todo de determinadas especies. Sí. E é importante este recoñecemento fora das aulas de investigación, porque se pasan tantas horas en laboratorio que tamén é preciso que a xente sepa todo ese traballo. Sí. Que ponlle cara a quen fai todo ese traballo. Exactamente, ¿no? Exactamente. Sí, é unha labor que non se tiña realizado normalmente como científicos, digamos. Digamos que a xente que está dando clase na universidade e demais, pois realiza a súa labor, pero non divulga tanto. Últimamente, sobre todo por os proxectos de investigación e demais, estamos non obrigando, pero sí que sempre hai unha vertente de divulgación do traballo que se está facendo. E nós levamos xa desde o ano 2003, que se inaugurou a estación de hidrobiología, traballando tamén nese tema da divulgación. Creemos que é moi importante o feito de que a xente, en xeral, saiba o que fan os científicos, que están a estudiar, como lles pode afectar, sobre todo eso, que se está a realizar por la sociedade, porque ao final nos estamos recibindo, digamos, os nosos pagos ven da sociedade, e temos que devolver aquilo que nosotros estamos a facer de alguna maneira á sociedade. E ás veces os artículos científicos e demais quedan moi lonxe do que a persona normal que vai pola rúa. A xente da pé, exacto. Rufino, pois nada, seguiremos en Xornal Trueiro. Moi ben, eu encantado. Moitas gracias. Muchas gracias. Draga Leralta Rods. Artículos de pesca. Cañas de pesca montadas en España y personalizadas. Sidrería La Mina, a Pontenova. Gastronomía gallega y asturiana en la Sidrería La Mina. Alberto Mera, biólogo, artesán, monitor de pesca, competidor, é un pescador moi coñecido, moi recoñecido ademais a nivel nacional. Como viches esta gala? Pois a verdade que me encantou, unha gala moi acolledora, moi emotiva, moi familiar, de novo un reencontro cos periodistas, o mundo do periodismo, o mundo da ciencia, o mundo da pesca, de unha plataforma tamén que reivindica o seu. E, bueno, facía moita falta volver a ter este tirón, este xornal, porque isto é, pois, eu penso que é imprescindible ahora mesmo para o que está acontecendo en Galicia. Porque con todos os problemas que ten a pesca neste momento, parecía que era necesaria a volta de Xornal Trueiro. Sí, estamos pasando por momentos verdadeiramente críticos que no que se refire á pesca en Galicia. Bueno, a pesca, se tiramos un pouco da manta, xa estamos falando tamén de insectos, de ecoloxía, que todo vai da man. Se a pesca vai mal é que a ecoloxía non está indo como é debido, porque se iso fora ben, pois a pesca sería maravillosa, non? Entón é verdad que todo vai da man. Seguramente o mencionar que che pareceu emotiva foi polos agasallados. Sí, claro, sobre todo por algún deles, non vamos tampouco decir aquí exactamente o que foi, pero sí que foi bastante emotiva e moi bonito, moi bonito. E a xente percibe ese cariño destes recoñecementos de persoas que foron moi importantes, que fixeron unha labor moi importante a través dos anos. Sí, claro, hai xente que traballou aquí durante moitísimos anos, pois, 30 ou 40 anos, que empezou, pois, incluso de maneira totalmente desinteresada, simplemente, pois, como dicía un deles, para tratar de mellorar o que está ocurrindo nun río, para deixarlle, pois, aos nosos fillos, aos nosos netos, algo como que encontramos, e se poidera ser mellor, pois, mellor todavía. Pero, bueno, tamén é verdad que, volvendo ao que dixen antes, ahora mismo estamos en un momento bastante difícil, bastante crítico, eso é ahora mismo algo a longo plazo. O gallá se cumpla, pero, bueno, de momento temos que traballar moito en ese sentido.
E aí estaremos, seguindo traballando para a conservación do medio ambiente e as augas limpas dos nosos ríos. Armería Estradense. Amplia gama de productos especializados en pesca del salmón y trucha. Cucharilles Edu. Empresa 100% galega, tan nosas como a gaita. Roberto Varela, presidente de Amigos do ISO, recibiu o premio Línea Tensa. Roberto, parabéns por este premio. Moitas gracias, gracias. Sendo de Arzúa, seguro que esta gala vivichea de un xeito un tanto especial, non? Para mí é moi especial. Contar coa gala de premios Trueiro aquí, para min é moi especial, moi emotivo, ademais. É rodeado de bons amigos, moi especial. Síntome moi orgulloso. E agora tardache moito o 15 de marzo para desvedar a troita? Moitísimo. Xa estamos preparando as cousas xa da pesca e isto outro, sí. Con que ilusión se prepara todo isto, verdad? Moitísimo. Cantos amigos tiñas aquí hoxe? Bastantes. Eso me gustou moitísimo que estuveran aquí, aí ao teu lado. A verdade que sí. Gracias pola acollida, o auditorio cheo e parabéns. Gustous. Restaurante Sidrería Casa Ricardo. Cornellana, el sabor de los pescadores del Narcea. En Monterroso, Pazo de Ludeiro, Monterroso. Eloi Saavedra, da Asociación de Caza e Pesca do Xubia. Eloi, volveu Trueiro? Tiña que volver. Non podía ser de outra maneira. Estaba moi tranquiliños últimamente, determinada xentiña, e un poquillo de fricción en pasaje sempre ben. Botouselle de menos todo este tempo, verdad? Sí, a verdade que sí. A verdade que sí. Porque, como digo, despois soldados de medio pelo facemos algo de guerrilla, pero non é o mesmo que estar todos baixo a mesma bandeira, é outra cousa. E como bichos hoxe a gala? Pois a verdade é que me emocionou sobre todo todos os premios moi merecidos, sin duda, pero me emocionaron sobre todo dúas cousas, e é que se reconocera a labor de Xavier, porque son moitos anos con cousas boas e cousas malas, pero os que estuvemos durante moitísimos anos nunha asociación sabemos que ao final pesan as cousas boas e ele así o verá, pero bueno, que sempre que che recoñezan o traballo, pois é unha cousa interesante, non? E despois, bueno, sobre todo, como digo eu, que a xente que está en contra do atentado de Altri puidera ter voz unha vez máis en outro acto, pois parece unha cousa enorme, vamos. Importante que teñan eses apoios. Sí, a verdade é que bueno, o decía Alberto no seu momento, e Bruna tamén falou no mesmo sentido, de que ás veces hai cousas que nos separan, porque é evidente que hai cousas que nos poden separar de algunha xente que está en contra de Altri, pero ao final o que te une é que non queres ver un río convertido nunha estanqueira, e o Ulla non está ben, porque non está ben agora mesmo. Ou ya, se fóramos un país un pouco civilizado, xa teríamos tirado o Porto de Mouros e as dúas presas que están por debaixo. Se fóramos un país civilizado, pero somos como somos, non pode ser que a maiores que vayamos a abundar en ese desastre, non? Tenemos que seguir unidos e defendendo o medio ambiente, e un destes actos sempre é un reforzo, verdad? Sí, porque ademais, bueno, eso temos falado moitas veces, a auga non ten color. Qué bonito isto que acabas de decir. Sí, porque ademais que unha das cousas cando vimos co alcalde que estaba implicado moito no tema cando se falou de Altri e tal, da loita contra Altri, tampouco non tiñamos moi seguro de que, porque a verdade non o sabía exactamente de que partido era, pero é unha pena que teñas que ser de determinado partido para pensar que a auga non ten color, e que haxa xente que pense que porque defender que se poida beber auga directamente do río
que tes que ser de un determinado partido, me parece dunha baixeza moral importante. Pódese decir máis alto, pero non máis claro. A auga non ten color. Moitísimas gracias, Eloi. A ti. Apartamentos La Estación en A Ponte Nova. La Estación en A Ponte Nova. O doutor Fernando Cobo é un recoñecido científico no eido da hidrobioloxía, pero hoxe está aquí porque é o asesor científico de Xornal Trueiro. Fernando, volveu Xornal Trueiro? Sí, é unha delicia. Estábamos agardando todos, sí, polo baixo, sabes, sin manifestar moito ruido, pero iba sendo... Celebrando. Sí, sí, sí. O pescador necesita información rigorosa e veraz. Sí, porque ademais agora cando hai foros para todo, para todos e para todo, non? Porque hai moita desinformación, hai moito experto non se sabe de que, e convén ter os filtros científicos necesarios para dar unha información rigurosa, que eso é o máis... Agora, eu penso que o que máis valor se está dando na sociedade ter unha información rigurosa e unha información confiable, non? Que podas ter seguridade de que se están dicindo é algo certo. Como recibe o pescador de a pé este tipo de foros ou de informacións científicas, digamos? Bueno, hai de todo. Recibe un segundo da súa formación, non? Hai xente que está demandando, pescadores que a demandan, porque a nivel cultural subiu moito, pescadores que aínda non teñen ese nivel cultural tan alto, saben que aquilo que se lle está dicindo é polo seu ben, e confían, e saben que seus esforzos nos impostos valen para que o sistema teña en conta esa información, e despois hai que os rexeita moitas veces por ignorancia, por mala fe tamén, que en algún casos, os menos, hai que, por eso hai que... Afortunadamente, sí, pero hai, e ademais especialmente virulenta, non? Que non se daba antes tanto neste mundo, e agora sí, porque hai moitos intereses económicos. A pesca deixou de ser aquilo de ir cunha cana en sentido estricto, de bambú, unhas botas, a convertirse nunha actividade económica de primeiro orden. E aí hai moitos intereses, elitista, moitos intereses. Se empeza a ver como había nas monterías que había aquela forma de ir vestido, non? Sí, sí. Agora na pesca tamén hai un atuendo específico, caro, con equipos moi caros, con unha tecnoloxía moi alta, e todo eso o que está facendo é que hai uns intereses económicos importantes e intereses de outro tipo tamén, sociais, que fan que haxa certa inquina en algún movimentos dentro da pesca. E como te sentiche hoxe na gala de os premios Trueiro rodeado da familia? Non sabían que eres tan rapaceiro. Eu son moitísimo. Eu a min os rapaces dormío todo, sí, sí. Non, vim pola familia porque Sandra é unha colaboradora miña de fai moitos anos. Non vou decir tantos porque era unha rapaza xoven, sí, pero de moitos anos. E a miña familia xa ten como se fora unha máis da familia da casa, sí. E foi unha alegría para todos que se lle dera este recoñecemento, que se iba sendo ahora, porque é destas persoas que fan unha labor sempre en silencio, silenciosa, pero que non se ve, pero hai que recoñecer. Pero aí está, conviña ter este reconocemento. Estou moi satisfeito. Pois parabéns para ti tamén e graciñas por estar aquí con nos. Moitas gracias a vos. Casa de Cacheiro en el corazón de Galicia. Destino sostenible. Turismo comprometido. Casa de Cacheiro, Silleda. Alberto Torres é o director de Xornal Trueiro. A Casa da Cultura teigada, Alberto. Pois sí, Sara, moi contentos, porque evidentemente cando faz un acto deste tipo buscas a máxima presenza de xente porque entendes que como xornalista e como periódico, como xornal, tes algo importante que dicir, non? E máis que algo importante que dicir, que eu penso que tamén, porque a mensaxe nosa é moi clara, moi evidente,
que auga limpa e dereitos para os pescadores, pero por riba diso recoñecer a xente que está a traballar polos nosos ríos, polos pescadores, polo medio ambiente en xeral. Entón, moi Canto contento. agradece a xente isto tamén, este recoñecementos. Que importante o traballo que desenvolven a nivel persoal e profesional os que hoxe foron agasallados. Sen dúbida, sen dúbida. É dicir, a Plataforma pola Defensa do Ulla está a facer un traballo tremendo pola loita polo medio, por loitar polo medio, non? Sandra Barca está facendo un traballo tremendo a nivel científico, moitas veces non lle facemos caso á ciencia, ou casi ninguna vez, pero aí están os nosos científicos, a Sociedade de Arzúa con Roberto, o mesmo, José Luis Bruna, presidente da Federación Española, sempre amosou un cariño moi especial por Galicia, precisamos dese cariño, precisamos da Federación, evidentemente Xavier Pazo é un home que hai que recoñecer sempre, porque o seu traballo, a súa dedicación, vir dende Arzúa, melir dende Melide Arzúa, estar sempre cos compañeiros, coller un río moi vituperado e poñelo a un nivel precioso como Furelos, non sei, eu penso que é xente que temos que poñer en valor. Entón, por iso, para nós, os Premios Trueiro, aparte de ser un acto emotivo, é un acto moi importante para o xornal. De feito, eu penso que é dos actos máis importantes ao ano do xornal Trueiro. E a xente da casa, os galegos, recoñecer a xente daqui. Claro, evidentemente, nós recoñecemos a quen fai ben polos nosos ríos, sexa ou non galego, non? Por exemplo, José Luis Bruna, que é un amigo de catalán, pero ten un sentimento, xa o vemos sempre que está con nós, de galego, un galego máis, non? O importante é recoñecer a xente que de verdade pensa e quere aos nosos ríos, porque esa mensaxe que mandamos nós de que a calidade de auga, nos podemos ser moi egoístas porque somos pescadores e queremos os ríos para nós para pescar. Non, pero isto está por riba da pesca. Isto é un tema medioambiental e fundamental para o futuro dun país, pero para o futuro social, saludable, vital. Por eso, bueno, nos intentamos recoñecer a quen apoie e a quen realmente pelexe por nosos ríos. O que decían, deixar os nosos fillos e os netos como atopamos. Claro, non podemos ser tan egoístas. É dicir, non podemos utilizalo nós, e pensar en nós, e mañá, porque, inda que nós incluso collésemos un legado peor que o que tiñan nosos pais ou avós, a nos obriga como cidadáns a deixar o mellor que podamos para nosas próximas xeracións. Se non, fracasamos como especie humana, non ten sentido estar aquí. Como está sendo recibida a docuserie O Camiño da Auga de Xornal Trueiro que hoxe presentamos aquí? Moi ben, a verdade é que moi ben. Bueno, aí eso foi un proxecto que cando empezamos a falar Miguel Piñeiro veu da idea, xa vimos moi clara, porque é distinto, non? É facer o Camiño de Santiago desde un punto de vista no que evidentemente estás a pedir calidade de auga, como sempre, pero tamén o punto de vista do pescador, dos ríos, da convivencia do pescador co peregrino, da historia, da cultura. É dicir, o Camiño de Santiago é unha maravilla. Arzúa, onde estamos hoxe, é unha vila única, un enclave especial, como son todas as vilas do Camiño de Santiago. Entón, estamos vendo moi boa acollida da xente, o que nos dá moito ánimo, porque isto foi un pouco unha proba, pero para, no futuro, acometer un proxecto moito máis ambicioso dentro da humildade do que é Trueiro, que somos humildes e así pensamos seguir sendo, evidentemente. A primeiros do ano que ven publicarás o teu cuarto libro de pesca, O Salmón do Ulla, do que eres coautor xunto a Miguel Piñeiro. Sí, bueno, a xente que me coñece sabe que Miguel e eu somos irmáns en todo, non? No proceso editorial, evidentemente, pero logo é un irmán maior, non? Entón, Miguel, de fai moitos anos, cando eu era un xornalista moi novo, e el facía un pouco de profesor meu, non? Animoume moito a escribir, moito. Quitoume moito ese prexuicio que tes a veces contigo mesmo como xornalista. Todos os xornalistas queren, ao final, estar nunha tapa dura, non? E para min é un privilexio, é dicir, firmar un cuarto libro, pero sobre todo este libro, O Salmón do Ulla, da man de Miguel Piñeiro, que é un dos grandes xornalistas deste país, refírome a España e a Europa, é sen dúbida o referente en Galicia, pois para mí, xa non como xornalista, como Alberto, como persoa, pois éncheme de orgullo. E sí, o ano que ven presentaremos o Salmón do Ulla, é un traballo, creo que moi serio, como sempre, moi riguroso, e lamentablemente imos de poñer a losa encima ou a lápida a historia do salmón, non? Pero é un traballo que penso que todos os pescadores de salmón, de troita, de reo, todos os pescadores galegos e moitos de España que teñen inquedanzas polo mundo do salmón e pola pesca, pola historia, vai querer ter. Noraboa, augurámoslle moito éxito. Gracias, Sara. Festa da Troita da Pontenova. A Pontenova, capitalidade da pesca.
A Casa da Cultura de Azúa acolleu os premios da Volta de Xornal Trueiro. Este edificio foi construído como cárcere e hoxe foi templo de liberdade. No patio central estamos os asistentes que fomos agasallados pola organización cun viño galego. Ata unha vindeira ocasión.